É pan da casa. Aquí, como podes ver, non esperan por nai. Toma, claraboio. É que é así, joder. O tema está así. Aquí acostumbrámonos a que nos dían pagar por traballar. Pagar por non traballar. Por non traballar, eso é. Mira, hai unha lista que xa che traerei. Ten ali o sindicato. Unha lista criminal. E eu non son ninguna persona que queira que me dian os cartos pola boca. Se vexo que ven a aprender, tal. Pero ven a servir, ven a rir. E dixo, estás perdendo o tempo. Já me tinha dito poucas veces. Non insistas. Non insistas porque non quero. O tío non quero aprender. Non é que non seiba, non quero. E mosqueos con algún de cada un dios. Eu tive que decir, cambiaba o conto moito. Pero por aquí non vale aquí. Estou con o reparo que anda da casa. Aquí. Ai, Dios mío. Esta é a carreira. Esta é a etapa de carreira. Buen provecho. Moitas gracias. Como se foras cargado. Que non tes anillo, non tes anillo. Nada, non é anillo. Déchenos co... Non podes te creer que me enterei a semana pasada que tínhamos isto aberto aquí. Porque eu pasaba por aí por diante, pero non. Pero por que? Como te enteraste? En foto. Enterei-me en xuve. Traenos outra. Porque agora xa levo anos sin ter gafas, agora levo gafas. Depois conto-che unha cousa eu. Conto-che unha cousa desa noite. Hai unha larga rinca de taca en adentro. Unha anécdota. Eu petía pero isto. Operei. Cando acabe. Miramos en internet e digo, me caches en la mar. Vou mirar a ver como o tempo. Pois, bueno, abrín en maio. Te dá comidas en maio. No, pero quero operar e despecharlo antes. En diciembre. A 30 de diciembre. O sea, 30 de diciembre deixa. Bueno, pero nosotros pasábamos por aquí e víamos isto que estaban arreglando e que estaban preparados. Xardín son... Oh, tarta de piña.